percorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Chamaron o timbre. Quen será? Vou ver quen é. Temos que acabar xa para ir buscar un libro. Oh, genial! Cando cheguei á porta non había ninguén. Se deixou un paquete sería o carteiro, non? Pois poderíamos abrilo, que xa teño unha curiosidade. É unha torta de castañas, que rica. E quen a manda? Queridos amigos, botámosvos moito de menos, pero a vosa misión é moi importante para nós. Necesitamos moita máis enerxía, así que precisamos que consigades moitos máis libros. Gozade da torta que vos enviamos, especialmente Fiuncho, que sabemos que é o máis lambón. Moitas apertas e moitos bicos dos vosos amigos de Planeta Fantasía. Xa teño a boca feita auga. A que esperamos? Botémoslle o dente. Comede vos. Estas lambonadas non son para vellos. Non me gustan as tortas de castañas. Pois ti tamén és ben lambón, ó. Veña, Gagá. Enviárona para todos. Xa vos dixen que non. Ben, pois ti o perdes, recoiro. Nota que... Roubáronnos. Que dis? Pois alguén que entrou esta noite roubounos toda a torta que quedaba. Toda? Que pena! Quedábanos moitísima. Só levaron a torta. Isto é moi extraño. Ai, doime moitísimo a barriga. E iso? Así de súpeto. Cantas cousas extrañas pasan hoxe na nave, ó. Gagá, non te movas que vou analizarte. Coiro co pó de estrelas, ó. Non corriades que me doi moito o bandullo. Iso pásache por ser tan lambón. Seguro que probou un anaco e non puido parar ata acabala. Ni sequera pensou en min, co lambón que eu son. Tiña fame e como non había outra cousa, probei a torta e comprobei que estaba riquísima. Espero que non sexa outra torta. Mirade, unha amiga envíenos un libro. Sí, Lola Barrientos, dende Muxía. Grazas, Lola. Imos metelo na computadora, seguro que é un conto moi bonito. Título: Conto para non comer. Autor: Oli. Ilustracións: Andrés Meixide. Editorial: Galaxia. Como todas as noites, a nai de Antón púxolle unha cunca na mesa e díxolle: Antón, pasa a comer o leite. Pero Antón non tiña fame e non quería comer. Miraba aquel mar branco e sentía aquela néboa quente subíndolle polo nariz e as ganas de comer marchábanlle nun minutiño. E despois sentía como viña Pedro Chosco a petarlle os ollos. Dille a papá que me traia o meu can, dixo Antón. E súa nai, como estaba preocupada porque Antón non quería tomar o leite, chamou polo pai, que trouxo o can.
agora xa telo teu can, agora xa podes tomar o leite. Pero Antón seguía sen querer comer e dicía que non tiña fame. Dixo ao avó que me faga un barquiño que navegue polo mar, dixo o neno. E o pai foi chamar o avó, que coa súa navalla tallou barquiños de pan que puxo a nadar no leite de Antón. Agora xa tes barquiños, agora xa podes tomar o leite. Pero Antón seguía sen querer comer. Dille á madriña que traia un vento que bote fora toda esta néboa. E o avó chamou pola madriña, que ven polo aire, e soprou, e soprou, e soprou, ata que se cansou. Agora xa non hai néboa, agora xa podes comer, díxolle a madriña. Pero Antón seguía sen ter fame e non quería comer. Dille á veciña que me traia ovelliñas. E a madriña foi chamar pola veciña, que non trouxo ovellas, pero trouxo unha manta de lá e envolveu a Antón no seu caloriño. Agora tes unha manta de lá feita calá de 20 ovellas, díxolle a veciña. Pero Antón seguía sen ter fame e sen querer comer. Dille ao tío Ernesto que me traia un cantar. E a veciña foi chamar ao tío Ernesto, que ven con un asubío e con 2 grilos, e puxos alí a cantar. Agora xa tes unha canción, agora xa podes tomar o leite, díxolle o tío Ernesto. Pero Antón seguía sen querer comer e cada vez tiña máis sono. Dille á avoa que veña a contarme un conto para que me entre a fame. E o tío Ernesto foi chamar pola avoa, que lle contou a Antón o conto do galo que manchou o piteiro porque tiña fame, e da malva que non llo quixo limpar, e da ovella que non comeu a malva, e do lobo que non comeu a ovella, e do can que non trabou o lobo, e do pau que non bateu no can, e do lume que non queimou o pau, e da auga que non apagou o lume, e da corrente do río que levou o galo que non pudo ir á boda do seu tío. E cando a avoa de Antón rematou de contar este conto tan longo, o leite estaba tan frío e os ollos de Antón tan pechados que outra vez súa nai tivo que levar ao neno para a cama sen tomar o leite. Gaga é moi despistado, É o noso avó interplanetario. Ten un bigote desordenado. é un sorriso estrafalario. Pero ser unha bota avisado e veño dun planeta afastado. Dade-me os contos galegos e a imaginación dos seus versos.